as dúbidas máis comuns eran pois un pouco que traballos se poden facer, pois o tema do cese de actividade, non? Sobre todo esa penalización que teñen por o pago das cuotas do ISM, onde, bueno, nos aí manifestamos a nosa decepción que todavía o Goberno Central non bonifique esas cuotas mensuales que todavía teñen que seguir pagando, aínda que os bancos marisqueiros non estén productivos. E, bueno, son dúbidas que esperamos que desbloqueen pois esa elaboración deses plans específicos que teñen que anexar aos convenios e, bueno, contamos que en breve pois, xa empezaremos a firmar os primeiros e poñerá xa a funcionar este instrumento que vai a permitir tanto dotar as propias entidades, dotar económica tamén os traballos que realicen as persoas mariscadoras e tamén pois, outro tipo de traballos como poida ser pois, a compra de semente ou como poden ser arados mecánicos que se necesiten facer pois, para soster esa recuperación, que ao final a recuperación dos bancos marisqueiros van a ser o que fagan pois que se recuperen a actividade marisqueira que é estratéxica para a Comunidade Autónoma de Galicia.